Ui, desde aquí le pasaron moitas cousas. A nós, como grupo, tamén. A máis importante, estamos a celebrando hoxe, que é que gravamos o noso primeiro disco, Volvo a canción protesta, con Heavy. Estrenamos formación hoxe tamén, a formación do disco, digamos. Nada, pasaron tamén moitas cousas, pero uf, en general, nada, cousas moi bonitas, estamos moi contentos. É así. Intentamos tamén dar respuestas a entrevistas que teñan sujeto predicado de algún tipo de complemento directo ou indirecto, tal. E así, a grosso modo, foi o que pasou máis relevante. Isto vais explicar ao baixista que teñen preparado. Sí, teño preparado, pois mira. Ter o nome, como ben dixo un sabio músico fai uns anos, porlle o nome dun disco co nome dunha canción que che gusta é sempre algo moi bo. A última canción do disco é Volve a canción protesta. Pero no fondo é un pouco ironía, polo que eu creo que se nota nada máis escoitar o disco, porque no fondo tampouco nos cansamos moito. O sea, económicamente como moito, pero nada, estamos bastante contentos. Se hoxe no concerto, nos concertos vindeiros, notase que somos xente animada. Impecable. Xoven. Xa temos unas cantas natas xa no calendario, pero de momento ainda non confirmamos nada. Estamos buscando xa presentar pues dentro de un par de días, un par de semanas, xa a xira completa. Que bueno, a verdad que estamos moi contentos como está quedando. A verdad que o disco tuvo moi boa recepción. Bueno, a ver, sobre todo un pouco esta primeira pedra de toque, a ver que tal sale, a ver. Temos moitas ganas, a verdade, de tocar hoxe aquí na Capitol. Pois vamos a ver ao Ayatolá, amigos, Ataques Campe, Familia Camaño, Os Homens e Atrás Tigre, con outros nomes. Festa malandrómica, música electrónica, o básquet arafónica. Hoxe isto é pra ti, a mirada única. Es un libro, es una película, es un barrio francés. E outras sorpresas, máis invitados. Técnicamente, cando vexan isto xa, as sorpresas xa serán coñecidas, pero bueno, de momento imos manter un pouco a incertidume. Por si alguén non sabía, de homens son de homens. Eso, era o chiste que tiñe preparado para hoxe, o resto xa vai ser peor. Vender discos, camisetas, outro disco, tampouco temos máis cousas. Discos, de verdad que... Nada, recordar solamente... a modo de espiar os nosos... Espiar, creo que é unha palabra que se dice.
os nosos errores do pasado. Xa sabemos cal é o concello gallego que ten máis vacas. Cal é o concello con máis vacas de Galicia? Ahora mismo non me acordo, pero sei que outro día vin o vídeo da entrevista nos fiestes e acordábame por Covín. Simplemente dicir que gracias por volver, a pesar de todo, que nadie daría un peso porque iso pasara, que estamos notablemente máis demacrados desde aquela, que estaremos máis aínda, é que, a modo de conclusión, o mío que podemos facer é darlle o micro ao noso guitarrista, que se non é o máis persona, sí que é o máis guapo de nós, é que el, de alguma forma, mágica, acabe isto. Espero que non haxa que cortalo, pero igual sí. Bueno, eu realmente non sei que é o que hai que contar aquí ahora mismo, pero vai ser un concerto bonito, barato e con moita xente. Bueno, xa foi. Bueno, outro saludo para a miña mãe que outra vez gustoulle, e xa, en principio xa estaría. Thank you.
próxima noche. Ahora deja que te escoite. Sé que todo que me contes va a me hacer feliz. Todo fago para ti, pa' que mires y te rías. Quiero arrepentir a xiña, no puedo esperar. Al probar no tenía claro, estaba un poco asustado, pero ahora aquí a mi lado no me siento mal. Sé que no es para tanto, ainda se me fai extraño, ainda sudo o pensado, pero siempre quiero más. Aunque alguna vez me acerco que dude, y ahora solo pienso en volver. Aunque sé que a mí llore a primera vez, y vivir con eso, quiero volver. No se explica con palabras, como esto no hay nada. Dicho feo era bueno nada, no hay cosa igual. Esta fame nunca pasa, creo que morrer con gana, hay quien puede controlarla, pero siempre quiero más. Sabe tanto en darme cuenta, en dejar de darle vueltas, antes daba mi vergüenza, y ahora quiero más. Todo el resto no importa, contigo es otra historia, falo como una persona, el rollo. Vémonos no Medusa ou no TNT, depende.